Hoxe traio unha segunda parte de Xerminando Aguacates e o que farei será pasalos da auga á terra. Como vedes, primeiro saen as raíces e despois sae o talo. Esta é unha foto que rescatei dos meus maravillosos aguacates antes de que o gato, pois lle parecese boa idea xogar con eles e facer isto. Así que, bueno, usaremos igualmente esta fermosura de aguacate, que xa é grande de abondo para poñelo na terra. Eu usei este tipo de maceta que almacena auga no fondo, entón ten buratos abaixo, e como vivo nun piso, é máis cómodo para evitar regueiros de auga non desexados, e ademais a planta pode usar a auga que queda no fondo en caso de que a precise. Recomendo vos que a maceta sexa grande porque estamos a plantar o que vai a ser unha árbore. O seguinte será plantalo facendo un burato na terra e metendo o oso e a raíz nela. E recomendamos que cando xerminedes o aguacate non usedes un bote tan longo como o meu, porque canto máis pequeno o bote, máis curvas fai a raíz, entón queda como unha espiral e é máis cómodo para plantalo, non hai que facer un burato enormísimo. E despois compactamos a terra cas mans e cuidamos que a parte de arriba do oso quede fora da terra igual que quedaba na auga. E por último sacamos os palillos e botamos de auga. Bueno, aquí podemos ver as probas da catástrofe. Este sería o resultado dúas semanas despois. E bueno, esta son eu orgullosísima un ano despois, antes de poñelo nun sitio soleado, en este verán torrouse, e tivendo que cambiar de sitio, bueno, non sei se se ve, pero ainda ten algunhas follas queimadas, e tardou moitísimo en que lle saíran as seguintes follas, que son as máis clariñas, as que se ven arriba de todo. E bueno, a ver canto podo alongar que siga nova maceta e que siga no meu piso.